Bueno, pois un ano máis, xa ven sendo unha tradición, imos facer un pequeno percorrido dunha das etapas da volta que empeza a finais deste mes, principios do mes de marzo, o Gran Camiño, que xa se consolidou en moi poucos anos como unha das voltas de principios de ano máis importantes a nivel internacional. Dúas veces un gañador do Tour tamén gañou esta volta e este ano ademais vai ser internacional e vai collendo moitísimo prestixio, por tanto eu agradezo moitísimo o seu organizador, a Ezequiel Mosquera, pois que organice esta previa onde podemos disfrutar pedaleando con ele e con outros grandes ciclistas profesionais galegos e tamén con outros aficionados. É unha maneira de promocionar o deporte en Galicia, unha maneira tamén de promocionar a nosa terra. O ciclismo cada vez ten máis presencia publicitaria, en unha forma fantástica, unha maneira fantástica de difundir Galicia en todas partes, e esta volta vai se ver en moitísimos sitios e, por tanto, unha enorme oportunidade de estar facendo esta etapa este domingo e, sobre todo, do que vai vir en un par de semanas. Pois imos a facer un circuito, o circuito final, que vamos a dar dúas voltas na etapa no Camiño de Pontevedra, na etapa número 2, que, bueno, sin ser un trazado de alta montaña, é un trazado dos que digo eu bonito de ver, é divertido e, sobre todo, duro, porque son apenas 30 km, pero con 600 metros de desnivel acumulado, pola contorna do Val do Ulla, ascendendo hacia a estrada, que é un marco precioso, non? Con todo o Val do Ulla ao fondo, o Pico Sacro, e, bueno, o final aquí na estrada, vamos ver, hoxe vamos a pasar por un final sen xente, pero esperamos que o día 27 a Rúa Calvo Sotelo este ateigada de xente, porque temos esperanzas en que a etapa aquí da estrada sexa un espectáculo.